Fixa a población no rural, porque de feito esta provincia, igual que a de Lugo, de máis 50 anos, levamos perdidos, no caso de Ourense, 130.000 habitantes a provincia, no caso de Lugo son 180.000. Bueno, creemos que desta maneira, unindo as nosas forzas, podremos chegar máis as administracións de forma positiva, sempre de forma positiva, para aportar as nosas inquedanzas. Estas dúas federacións están formadas por máis de 400 asociacións de veciños das dúas provincias, e iso, pois, é unha